Bo día a todos e a todas. Neste vídeo imos falar da introdución á ciencia bromatolóxica. Para isto ímonos basear na seguinte táboa de contidos. Comezaremos facendo unha introdución sobre os conceptos xerais, como bromatoloxía, nutrición, alimentación, dietética, gastronomía, alimentos e nutrientes. Pasaremos despois a un bloque de importancia da nutrición e da bromatoloxía, outro bloque de problemas na alimentación humana e os dereitos alimentarios do ser humano. Tamén pasaremos por concretar cales son os obxectivos da ciencia alimentaria, cales son aqueles componentes principais que imos atopar nos alimentos, e para rematar este tema falaremos dos principais tipos de alimentos que se poden atopar a disposición dos consumidores, os alimentos comercializados. O primeiro concepto xeral sobre o que me gustaría falar é o de bromatoloxía. Esta palabra etimolóxicamente provén do grego e significa ciencia dos alimentos. É unha ciencia que estuda os alimentos dende todas as súas vertentes, dende todos os seus puntos de vista que se pode realizar un estudo, como podería ser a súa composición química, como podería ser o seu comportamento baixo diferentes tipos de condicións, e moitos outros aspectos como veremos a continuación. Unha definición académica de bromatoloxía podería ser a ciencia aplicada multidisciplinar que se centra no estudo dos alimentos dende todos os puntos de vista posibles, tendo en conta todos os factores involucrados, tanto na produción das materias primas como na súa manipulación, elaboración, conservación, distribución, comercialización e consumo. É interesante chamar aquí a atención sobre o feito de que a bromatoloxía aborda o estudo dos alimentos en todo o proceso, en toda a cadea alimentaria, dende que temos unha materia prima ata que o alimento se transforma e se consigue que sexa apto para o consumo e o seu consumo. Por lo tanto, abarca o estudo do alimento en toda a cadea alimentaria. Algúns factores que teñen importancia para a bromatoloxía poden ser estes que se recollen a continuación. A importante diversidade de sustancias químicas que aparecen na composición dos alimentos, así como as relacións que se dan entre elas. Os alimentos, a fin de contas, son unas entidades, están constituídos por unha cantidade bastante elevada de diferentes tipos de componentes, tanto nutritivos, como veremos a continuación, como non nutritivos. Por lo tanto, a bromatoloxía encárgase, entre outras cousas, do estudo de todas as sustancias que forman parte, dan lugar aos alimentos. Tamén estuda os cambios que se producen durante os diferentes tipos de modificacións e alteracións que se poden dar nas materias primas para logo dar lugar a alimentos. Tamén estuda os procesos tecnolóxicos, tanto de elaboración como de conservación, como de procesos culinarios precisos para o consumo dos alimentos. E outro aspecto tamén que ten importancia para a bromatoloxía poden ser aqueles fenómenos químicos e enzimáticos que teñen lugar, que acontecen nos alimentos. Algúnas disciplinas que podemos sinalar aquí e que forman parte da bromatoloxía poden ser, por exemplo, a química e a bioquímica dos alimentos. Tamén a análise e control alimentaria. Tamén a microbioloxía e hixiene alimentaria. Por suposto, a toxicoloxía, que é un elemento moi importante porque estuda como certos componentes que son propios de algún alimento ou que poden chegar a ese alimento poden producir enfermidades nas persoas que os consumen. Tamén a tecnoloxía alimentaria, con todos os procesos e diferentes tipos de aproximacións aos alimentos que comprende a tecnoloxía alimentaria. Tamén a dietética. A dietética é unha disciplina que tamén pode ser integrada dentro dos estudos da ciencia alimentaria ou da bromatoloxía. E, por que non, a legislación alimentaria, tamén todos aqueles elementos de normativa que constitúen aquelas normas para todo o que é a produción, o consumo, a publicidade dos alimentos, todo este tipo de aspectos están suxeitos a legislación, a normativa de tipo supranacional e tamén de tipo nacional e local. O estudo de todo ese tipo de normativa e legislación tamén formaría parte, tamén se podería enmarcar dentro da bromatoloxía. A bromatoloxía, polo tanto, podemos considerala como unha ciencia que estuda todo relacionado co alimento antes da súa entrada do organismo. Isto é unha
forma bastante clara e intuitiva de considerar a bromatoloxía. A bromatoloxía remata no momento que o alimento é introducido no organismo. No momento que o alimento se consume, a ciencia que se ocupa do estudo deste alimento e as relacións deste alimento co organismo é a nutrición. Podemos dicir desta maneira que onde remata a bromatoloxía, comeza a nutrición. Ben, pasando a este concepto de nutrición, podemos definilo como un conxunto de procesos que realizan os organismos vivos para incorporar os nutrientes con o obxecto de manter a súa integridade e as súas funcións. Deste xeito podemos dicir que a nutrición é un proceso involuntario, un non decide, un non establece de forma voluntaria a nutrición, é algo que acontece polas propias características que ten a vida, polas propias características do funcionamento das células. A nutrición é un proceso que se dá de maneira involuntaria. Do mesmo xeito, é un proceso que se dá de maneira continua. Non podemos dicir que a nutrición é un proceso que se dá nas células de maneira continua e que non é algo secuencial ou que se produza de maneira intermitente. Do mesmo xeito, tamén podemos dicir que a nutrición é un proceso que non se pode educar. Un pode considerar que os procesos de nutrición nun organismo poden máis ou menos ter certo tipo de adaptacións, pero non podemos considerar ese tipo de adaptacións como unha educación. Un non pode educar a súa nutrición. Ademais, outro aspecto a ter en conta é que, se ben a alimentación é variable dun individuo a outro, a nutrición é esencialmente xeral a todos os individuos. Podemos dicir que a maior parte das persoas teñen unos procesos de nutrición esencialmente iguais ou moi similares. Podemos atopar individuos con diferenzas nos seus procesos de nutrición, pero iso pode deberse, por exemplo, a alguna patoloxía ou a alguna condición característica deste individuo. Pero podemos dicir que, en xeral, a nutrición é esencialmente a mesma en todas as persoas e a alimentación, como veremos posteriormente, sí que é un proceso que varía moito dunha persoa a outra. Tamén podemos definir este concepto de nutrición como a ciencia da alimentación que se ocupa das relacións que existen ou que se establecen entre os alimentos e o organismo. Cales son os obxectivos da nutrición, polo tanto? Pode haber moitos, pero podemos sinalar dous como principais ou máis importantes ou máis globais. O primeiro deles sería estudar as necesidades ou requerimentos de aporte de nutrientes do corpo humano. E outro obxectivo da nutrición pode ser tamén fixar recomendacións diarias dos diferentes tipos de nutrientes. Deste xeito, tamén continuando co concepto de nutrición, podemos establecer que os organismos teñen unha serie de necesidades nutricionais. Estas necesidades nutricionais podémoslas clasificar ou organizar en 4 grupos que pasamos a definir, a explicar agora. O primeiro serían as necesidades enerxéticas. Como o seu nome indica, refire a aquelas necesidades que refiren ao gasto enerxético do organismo, do individuo. Todas as funcións e os sistemas que forman parte do organismo requiren de enerxía para poder realizarse, requiren de enerxía para poder constituirse e permanecer no tempo. Esas necesidades enerxéticas teñen que ser cubertas a través da ingesta alimentaria, a través de nutrientes que van a chegar e van a ser metabolizados, dixeridos e despois metabolizados para producir enerxía, neste caso en forma de ATP. Esas necesidades enerxéticas van a ser aportadas fundamentalmente por dous tipos de nutrientes, que son os lípidos e os hidratos de carbono. Un segundo grupo serían as necesidades estructurais ou plásticas, que aquí referímonos a, por exemplo, cando un organismo está na súa etapa de desenvolvemento, de crecemento, pois require, para que o seu organismo vaya, por exemplo, aumentando de tamaño, vayan madurando os seus órganos, os seus sistemas para poderse constituir como un individuo adulto, en caso de unha persoa, por exemplo, esas necesidades estructurais van a ter que ser cubertas por diferentes tipos tamén de nutrientes que van a dar a materia prima para que o organismo se vaya constituindo, se vaya estructurando, ou incluso, en caso de que haxa, por exemplo, alguna remodelación, por exemplo, por sufrir unha ferida, esa cicatrización, a aparición de novo texido nunha zona do organismo que foi lesionada, por exemplo, tamén refire a estas necesidades estructurais ou plásticas. Os nutrientes que van a dar lugar
que van permitir estas necesidades estruturais ou plásticas fundamentalmente son, por un lado, as proteínas, e por outro lado tamén podemos considerar certos minerais, como pode ser o calcio, un constituinte fundamental dos osos e dos dentes, e tamén, por suposto, o magnesio e o fósforo tamén poderían considerar que teñen tamén certas necesidades ou aportan certas necesidades estruturais ao organismo. Despois estarían as necesidades reguladoras, que van a ser aquelas que refiren a poder regular todas as funcións bioquímicas que se levan a cabo no organismo, todas aquelas reaccións que se levan a cabo, todos aqueles diferentes tipos de funcións celulares que se levan a cabo para o metabolismo, van a requerir moitas veces de determinadas moléculas, de determinadas sustancias que van a capacitar ou van a, de algún xeito, catalizar esas reaccións para que se poidan levar a cabo. Dende o punto de vista nutricional, as sustancias que van a permitir isto son fundamentalmente os micronutrientes. A isto referímonos fundamentalmente a vitaminas e minerales. Por último estarían as necesidades hídricas, que, como o seu nome indica, van a ser aportadas fundamentalmente pola auga. A ingesta de auga é fundamental para ter un aporte hídrico suficiente que permita, por un lado, manter a estructura corporal que, como é ben sabido, está composta en gran medida por unha porcentaxe moi alta de auga, pero tamén para permitir que todas aquelas funcións que se levan a cabo na célula dependan ou teñan suficiente aporte de auga para capacitar, para permitir que se podan levar a cabo todas as diferentes funcións e reaccións que se van dando, por exemplo, no citoplasma da célula, que fundamentalmente está composto por auga. Outro concepto fundamental que hai que estudar é o de alimentación. Vamos definir que é e contrapoñelo un pouquiño ao concepto de nutrición que xa se tratou previamente. A alimentación pode definirse como conxunto de actividades e de procesos a través dos que se toman os alimentos necesarios para o mantemento da vida e da saúde. Inclúe, polo tanto, aqueles procesos que se relacionan coa elección e a combinación de diferentes tipos de alimentos para establecer a dieta de cada individuo. Polo tanto, podemos dicir que a alimentación é un proceso voluntario, é dicir, un come o que quere e cando quere, é discontinuo, é dicir, non é un proceso que se este levando a cabo durante todo o tempo da vida dun organismo, sino que realmente o organismo, neste caso un organismo pluricelular como podría ser un ser humano, pois come, aliméntase en determinados momentos, non se alimenta de forma continua durante as 24 horas do día. E por último, podemos considerar que é un proceso educable, é dicir, a maneira en que come unha persoa pode ser mellor ou peor, pero o que si sabemos é que pode ser educable, pode modificarse. É un hábito como calquera outro que pode estar suxeito a modificacións e, polo tanto, pode ser educado. Hai que considerar neste aspecto que nestas tres características que acabamos de dar de alimentación, que isto de que sexa voluntaria tamén pode estar un pouco suxeito a debate, porque en moitas ocasións hai persoas que non poden aplicar a súa vontade a maneira en que se alimentan. Isto refírese, por exemplo, a que certo tipo de alimentos poden ser pouco asequibles porque teñen un prezo moi elevado, ou que ao mellor non están disponibles nesa época do ano ou para esa rexión onde vive esa persoa. Por lo tanto, da voluntariedade hai que collelo un pouco de forma relativa, porque sí que é certo que a veces a escolla de alimentos non só refire á vontade da persoa, sino que tamén refire a aspectos que non poden ser controlados como os que acabo de citar. Como comentaba anteriormente, a elección de alimentos está condicionada non só á vontade da persoa, sino que tamén outros elementos como podemos ver aquí. Outro concepto que merece a pena pararse a definir é o de dietética. Podemos dicir que a dietética é a disciplina que estuda a forma de proporcionar a cada persoa ou grupo de persoas os alimentos necesarios para o seu axeitado desenvolvemento, segundo, ou tendo en conta, ou a partir do seu estado fisiolóxico e das súas circunstancias. Baséase
isto é unha cosa que hai que ter en conta e vale a pena reflexionar sobre isto. A dietética baséase na aplicación dos coñecementos científicos que aporta a nutrición, é dicir, non cabe falar de dietética ou non se entendería a dietética sen considerar que para a súa aplicación hai que basearse nun coñecemento científico que quen nos vai aportar ese coñecemento científico é a disciplina da nutrición, é dicir, cando a nutrición con aquel coñecemento que nos aporta aplicámolo a proporcionar a cada persoa a mellor escolla posible de alimentos para mellorar ou manter a súa saúde, estamos falando de nutrición aplicada. E por isto moita xente fala de que a dietética pode considerarse unha forma de nutrición aplicada. Outro concepto, xa para ir pechando esta batería de conceptos xerais, pode ser o de gastronomía. A gastronomía pode definir como a arte de preparar unha boa comida cos diferentes alimentos, unha comida que sexa equilibrada, que sexa apetecible e que teña un grau alto, un bo grau de digestibilidade, é dicir, que sexa unha comida que se poida aproveitar e que sente ben a persoa que a está consumindo. A gastronomía é unha disciplina que trascende o meramente académico ou científico e chega moito máis alá, chegándose a calificar, como podemos ver nesta definición, como arte. Hoxe en día, pois conceptos como alta cociña ou diferentes tipos de preparacións que están preparando persoas que traballan en esta disciplina a alto nivel, pois fan pensar que non é algo simplemente a considerar como unha preparación de alimentos, sino que ten moito máis alá e ten aspectos que podemos definir como arte ou como disciplina de máis alá que algo científico técnico. Os alimentos tamén podemos definir un concepto moi relevante neste campo da ciencia alimentaria e podemos considerar como todo produto natural ou transformado que sexa capaz de suministrar ao organismo, aquele organismo que os consume, a enerxía e as estruturas químicas precisas para que poida desenvolver axeitadamente os seus procesos biolóxicos. No Código Alimentario Español, que é o texto legal que establece as bases normativas da alimentación no Reino de España, tamén ten unha definición de alimento. Esta definición vale a pena pararse sobre ela porque hai que coñecela e hai que estar familiarizado con esta definición. O Código Alimentario Español define alimento como sustancia ou produto de calquera natureza, sólido ou líquido, natural ou transformado, que polas súas características, aplicacións, compoñentes, preparación e estado de conservación sexa susceptible de ser empregado para algún dos fins seguintes. E aquí nos establece, o Código Alimentario Español nos establece dous fins para os que pode ser empregado un alimento. O primeiro, para a normal nutrición humana ou como fruitido. Imos pararnos aquí un momento. Neste primeiro dos condicionantes ou dos usos que nos establece o CAE para o alimento, dinos que para a normal nutrición humana, ata aquí non hai problema, porque esa é quizá a parte máis directa ou entendible que podemos considerar de alimento. Unha persoa aliméntase ou utiliza un alimento para que lle aporte nutrientes que lle dan enerxía ou sustancias necesarias para o seu benestar e o bon funcionamento do seu organismo. Entón, iso sería a normal nutrición humana. Despois, en este mesmo ítem, di que tamén se pode tomar un alimento como fruitivo. Que significa isto de fruitivo? Fruitivo é unha palabra que refire a algo que, cando se consume, aporta simplemente benestar ou placer. Estamos falando, por exemplo, de consumir un alimento que non teña valor nutricional ou que este valor nutricional sexa moi escaso, que non teña prácticamente valor nutricional, pero que a persoa que o está consumindo lle aporta, pois, por exemplo, pois placer, porque é algo que lle gusta consumir. De que podemos estar falando? Podo poñer algún exemplo de fruitivo? Poderíamos consumir unha taza de té con un pouquiño de azúcar, unha cantidade pequena de edulcorante ou de azúcar, e realmente ese sería un alimento que tería moi poucas ou ningunhas propiedades nutricionais, pero sí podería ter, por exemplo, un valor fruitivo interesante, porque unha persoa que está consumindo un té pode que
precise o que sinta prazer a hora de consumilo. O mesmo acontecería con un café, con calquer outro tipo de infusión, ou, por decirlo de alguna maneira, pois, por exemplo, con certas preparacións de repostería que teñen un escaso valor nutritivo, máis alá das propias calorías que poderan ter, pero que cando se consume o que se busca é simplemente un estado de prazer ou unha especie de recompensa a nivel sensorial. Non estaremos falando de alimentos que tiveran valor nutritivo per se. E o segundo uso que nos establece o CAE para os alimentos sería aqueles produtos dietéticos que en casos especiais se utilizarían en casos especiais de alimentación humana. A que nos referimos con isto? Pois aquí entraría varios supostos, como poderían ser algún tipo de suplementos que se poden utilizar, ou tamén poderíamos engadir en este caso algún tipo de alimento funcional que se utilizase para casos especiais de alimentación humana. Aquí habría que ver cada caso de forma illada de diferentes tipos de alimentos ou preparacións que se poden realizar para cumplir esta condición. Habería que considerar se en cada un deles estamos falando dun alimento ou non, porque moitas veces esta consideración de casos especiais de alimentación humana pode caer en certo tipo de produtos que non serían alimentos, que estarían máis ben calificados como fármacos. Isto podría ser, por exemplo, coa alimentación de tipo parenteral, as preparacións que se colocan nun hospital a unha persoa que está sendo nutrida por alimentación parenteral, pois ese tipo de solucións non serían consideradas como alimentos, sino que entrarían máis ben na calificación de medicamentos. Dentro dos alimentos especiais que se poden considerar a nivel de definición, pois podemos sinalar varios para ir dando un pouco a súa definición ou a que se refiren. Por exemplo, os alimentos formulados entrarían aí todos aqueles que están obtidos por diferentes misturas de ingredientes. Por exemplo, os alimentos reestructurados serían alimentos que, de alguna maneira, engadíndolle ou sacando algún dos seus ingredientes, se buscaba como obxectivo modificar aspectos como a súa textura. Un alimento que era de carácter máis líquido se trata de solidificar engadíndolle algún tipo de espesante, por exemplo. Sería un alimento reestructurado. Un alimento reequilibrado é un alimento, por exemplo, que o que se pretende é modificar as diferentes relacións que hai entre as cantidades dos nutrientes que lle dan sentido ou que forman parte dele. Por exemplo, podemos falar dun alimento ao que se lle elimina ou que se lle reduce algún dos seus nutrientes para reequilibralo. Os alimentos enriquecidos son alimentos que durante o seu procesamento tecnolóxico perden algún dos seus nutrientes, normalmente estamos falando de vitaminas ou de minerais, e que ao finalizar na última parte deste procesamento o que se fai é engadírselle de novo este nutriente para enriquecelo. Un exemplo moi claro de alimento enriquecido pode ser a fariña enriquecida pois con algunha vitamina, por exemplo, ou con algún mineral, porque a fariña durante o seu proceso de molienda e procesamento pode perder moitos minerais interesantes que están, por exemplo, no salvado, na cáscara do cereal, e que algúns destes minerais poden repoñerse ao finalizar este procesamento para tratar de darlle máis valor a ese alimento e enriquecelo de alguna maneira. O alimento fortificado é similar a un alimento enriquecido. A diferenza é que cando se lle engade un componente nutricional a este alimento, estamos falando dun componente nutricional, dun nutriente que non era característico deste alimento previamente. Falamos dun alimento que, por exemplo, non tiña un determinado micronutriente, pero para darlle máis valor o que se fai é engadilo para fortificalo e darlle máis valor, que teña máis valor nutricional e por suposto tamén valor comercial. Un exemplo de alimento fortificado pode ser o leite con vitamina D. O leite fortificado con vitamina D é un alimento fortificado porque a vitamina D é
prácticamente testemuñal no leite. O leite ten moi pouca cantidade de vitamina D, polo tanto, cando se lle engade esta vitamina D durante, bueno, no procesamento, no proceso de leite, o que se fai con isto é fortificalo e darlle máis valor nutricional. Outro exemplo de alimento fortificado pode ser a sal iodada, engadirlle iodo, que é un mineral moi interesante, fundamental para o funcionamento da tiroides, por exemplo, e da produción de hormonas tiroideas. O que se fai engadirllo a sal de mesa, que é algo que se emprega de forma habitual na cociña diaria. Entón, desa maneira, damoslle máis valor á sal de mesa, fortificándoa con iodo. Os alimentos funcionais son alimentos que cumplen alguna función específica relacionada coa mellora da saúde e coa prevención da enfermidade. Neste caso, falamos de alimentos que, están de alguna maneira deseñados para abordar alguna problemática ou para previr alguna enfermidade. Os alimentos de baixo contido en algún componente de propiedade tamén entrarían dentro desta categoría de alimentos formulados. Os alimentos light sería tamén un tipo de alimentos que merece a pena comentar aquí. Son aqueles que teñen unha reducción do seu valor enerxético. A normativa di que esta reducción ten que ser igual ou maior ao 30% do valor enerxético que tiña este produto de referencia antes de ser sometido a este proceso. Os alimentos ou produtos dietéticos son aqueles que tratan de satisfacer necesidades nutricionais especiais. Neste caso, por exemplo, podemos falar de bastante habitual na industria, alimentos sen gluten. Son, por exemplo, unas galletas sen gluten. O que se pretende é manufacturar alimentos para, por exemplo, neste caso, persoas que teñan celiaquía ou sensibilidade ao gluten non celíaca, dándolle opción de comer alimentos que en condicións normais non poderían tomar. O mesmo acontece con alimentos que son aptos para diabéticos ou alimentos que son aptos para persoas intolerantes á lactosa, por exemplo. Os alimentos ou produtos biolóxicos son aqueles que non reciben ningún tipo de tratamento durante a súa produción e refírese normalmente á ausencia de pesticidas no cultivo de froitas e verduras. Isto refírese máis ao que a maneira en que se produce este alimento, sobre todo na súa fase de materia prima, na parte de agricultura ou de gandería, por exemplo. Os alimentos naturais, pola súa banda, son aqueles que, pese a ter sufrido alguna transformación, non se lles adiciona ningún tipo de aditivo. Entón, ao non ter recibido ningún aditivo, entrarían na categoría de alimento natural. Outro tipo de alimento que vale a pena mencionar, alimento impropio, son aqueles que non tiveron o grau de maduración ou elaboración axeitada ou foron producidos a través de algún procedimento non autorizado. Tamén podemos definir aquí alimento adulterado, que son alimentos que de forma deliberada se lles adiciona ou se lles sustrae alguna sustancia, normalmente co obxectivo de defraudar, co obxectivo de estafar. Hai unha serie de fins fraudulentos que o que intentan é solapar algunha alteración neste produto ou correxir algún defecto que desta maneira se pode conseguir. Evidentemente, a adulteración de alimentos está moi perseguida pola lei e hai unha serie de sancións bastante graves para aquelas persoas ou aquelas empresas que adulteran alimentos. Os alimentos falsificados tamén entraríamos aquí un poquinho en relación co que falamos de adulterado. De forma voluntaria o que se fai é declarar unha composición do alimento que non se corresponde coa composición real. Desta maneira o que se pretende é que este produto pareza de maior valor ou de mellor calidade. Isto induce erro ao consumidor e tamén unha maneira de estafar. Tamén hai unha serie de fins fraudulentos no alimento falsificado. Por último, o alimento alterado sería aquel que sufre variacións na súa composición ou nas súas características, pero neste caso non é como acontecía no alimento adulterado e no alimento falsificado. No alimento alterado non temos unha vontade de alteralo. Normalmente o alimento alterado estropéase porque está sometido a unha serie de condicións de conservación que non son as máis axeitadas ou porque digamos que a súa vida útil pásase, digamos que se extingue a súa vida útil e o alimento
altérase, perde a súa calidade, as súas características, e aínda que sexa inocuo o consumo, aínda que se poida consumir sin producir ningún tipo de problema no consumidor, ningún tipo de alteración de saúde, sempre calificamos este alimento como alimento alterado. O alimento contaminado, pola súa banda, é aquel que contén xérmenes de tipo patóxeno ou sustancias químicas radiactivas, parásitos ou toxinas que poden producir ou transmitir enfermidades. Esta calificación de alimento contaminado mantense aínda que a súa ingestión non produza trastornos. Un exemplo moi sinxelo de alimento contaminado pode ser unha tortilla con salmonela. É interesante recordar que esta tortilla con salmonela seguiría sendo un alimento contaminado aínda que as persoas que a consumisen, por fortuna para elas, non desenvolverán unha intoxicación por salmonela. O alimento nocivo, por outra banda, é aquel alimento que resulta perxudicial para a saúde a curto prazo. É dicir, de maneira aguda, podemos dicilo, cando unha persoa consume un alimento e como consecuencia de ese consumo en concreto aparece algún tipo de problema de saúde, isto aplicaría tanto a unha poboación xeral como a determinados tipos de grupos específicos fisiolóxicos, como podería ser persoas que están dando peito, lactantes, embarazadas, celíacos, diabéticos, etc. Cando falamos dun alimento que fai dano á poboación xeral ou a un determinado grupo de persoas, estamos falando dun alimento nocivo. A característica significativa do alimento nocivo é que o alimento fai dano no momento. Fai dano no momento ou un prazo de tempo curto. Digo isto porque hai que distinguilo moi ben do alimento que ven agora, que é o alimento malsán. Un alimento malsán é aquel que resulta perxudicial para a saúde cando se consume de maneira habitual a longo prazo. Aquí outra vez volveríamos a decir que este consumo pode ser, ou este dano pode ser ben para a poboación xeral ou ben para determinados grupos de persoas, igual que dicíamos antes, lactantes, embarazadas, celíacos, diabéticos, etc. O interesante do alimento malsán é que é un alimento que non fai dano no momento, o sea, podería ser consumido de forma esporádica sin ningún tipo de problema. O que acontece que un consumo frecuente durante longos períodos de tempo sí que nos pode dar problemas, sí que é un alimento que nos podería producir algún tipo de enfermidade. Un exemplo de alimento nocivo podría ser, como comentaba anteriormente, esta tortilla con salmonela. Sería un alimento nocivo. Además de ser contaminado, sería nocivo porque podría facer danos á persoa. Ou uns cogumelos, unas setas tamén tóxicas. Podría ser un alimento nocivo, claramente. Faría dano no momento do seu consumo, non a longo prazo. E logo teríamos como exemplo de alimento malsán, pois alimentos con alto nivel de grasas saturadas e a un alto nivel de colesterol. Son alimentos que a longo prazo e con un consumo excesivo pois é moi probable que produzan, por exemplo, ou aumentan a incidencia de enfermidade cardiovascular, por exemplo. Outro concepto sobre o que temos que pararnos é de nutriente. Segundo o CAE, porque aquí o Código Alimentario Español tamén nos dá unha definición de nutriente, os nutrientes son sustancias que forman parte dos alimentos, son absorbibles no tracto digestivo e resultan útiles para o metabolismo orgánico. Esa é a definición que nos dá o CAE. Un termo relacionado de nutrimento. En moitos sitios falase de nutrimentos, é interesante contrastalo coa palabra nutriente, co concepto de nutriente. Nutrimento é aquel nutriente que non precisa de digestión previa para a súa integración ao organismo que o inxire, é dicir, todos aqueles nutrientes que non necesitan de digestión para ser absorbidos directamente son nutrimentos. Exemplos de nutrimentos poden ser todos os monosacáridos, que se absorben directamente sin necesitar ningún tipo de digestión, as vitaminas, que teñen diferentes procesos de absorción pero non necesitan ser dixeridas, os aminoácidos, cando están soltos, cando están libres, non necesitan ser dixeridos, os minerais tamén, e algúns ácidos grasos e auga que tampouco precisan de digestión. Segundo as cantidades nas que son requeridos, poden clasificarse os nutrientes en macronutrientes ou en micronutrientes. Como o seu nome indica, os macronutrientes son requeridos en grandes cantidades, e aquí temos basicamente 4: proteínas, hidratos de carbono, lípidos e incluímos tamén a auga. Aínda que hai algúns autores que non inclúen a auga como nutriente,
hai outros especialistas, outros autores que sí o consideran. Así imos facer tamén nesta presentación, consideraremos a auga como un nutriente. Os micronutrientes, pola súa banda, son requeridos de maneira, son requeridos polo organismo de unha maneira moito máis limitada que os macronutrientes. Aquí estamos falando de pequenas cantidades, de miligramos ou incluso de microgramos. Aquí de que estamos falando? De vitaminas e de sales minerais. Segundo as súas funcións, podemos clasificar tamén os nutrientes. Segundo as súas funcións, polo tanto, temos unha función enerxética, unha función plástica e unha función reguladora. Isto xa o expliquei nun apartado anterior, por tanto non vou a pararme de novo nisto, pero basicamente é moi importante. Estas tres funcións son as máis importantes que podemos ter nos nosos nutrientes no aporte nutricional dos alimentos. Neste bloque imos falar da importancia da nutrición e da bromatoloxía a nivel social. A bromatoloxía nas últimas décadas foi unha ciencia, un campo de estudo, un conxunto de disciplinas de estudio que foron moi importantes. Hai unha serie de motivos para isto que pasarei a comentar así brevemente. O primeiro que nos últimos anos, nas últimas décadas, houbo importantes cambios nos hábitos de consumo de alimentos. Nas últimas décadas produciuse unha transición dende un consumo directo de alimentos frescos, era un consumo de produto de tempada que normalmente se mercaba nos mercados das cidades onde había produto fresco de tempada e que era de unha produción local. Esta produción normalmente moi perto da localidade onde vivían os consumidores. De aí se foi pasando a un consumo de alimentos cada vez máis procesado, menos fresco, onde se require a aplicación de diferentes tipos de tecnoloxías alimentarias e onde normalmente non é dunha produción local, sino que provén moitas veces de lugares moi afastados á localidade onde viven os consumidores. Todos estes cambios requeriron que as disciplinas bromatolóxicas tiveran que estar aí a pé do cañón para conseguir mellorar todos aqueles procesos e conseguir que estes cambios nos hábitos e patróns de consumo se puderan levar a cabo. Os consumidores, outro cambio que tamén foi outro aspecto polo que é importante a bromatoloxía, é que os consumidores cada vez son máis exixentes coa calidade organoléptica dos alimentos. Unha parte importante da bromatoloxía encárgase do estudo das técnicas de procesado e elaboración de alimentos. Para que? Para conseguir os máximos estándares de calidade, tanto en sabor como en aroma, flavor, cor, textura, aspecto, etc. É dicir, tamén a bromatoloxía ou certas disciplinas dentro da bromatoloxía encárganse de mellorar o máximo posible o atractivo destes alimentos procesados para que os consumidores os adquiran. Tamén nas últimas décadas apareceron novas gamas de alimentos en resposta ás demandas dos consumidores e tamén pola grande competencia que existe entre as empresas da industria alimentaria. Para diferenciarse no mercado, as empresas de industria alimentaria sacan continuamente novos tipos de alimentos, novas gamas alimentarias para tratar de atraer aos consumidores. Tamén hai unha preocupación crecente pola seguridade alimentaria. Unha parte fundamental da bromatoloxía ocúpase de asegurar que os alimentos que chegan á mesa, que chegan ao prato dos consumidores, sexan inocuos. É dicir, que non nos atopemos con alimentos de tipo tóxico, que sexan alimentos, non son alimentos nocivos, que sexan alimentos inocuos. Ademais, tamén temos un crecente interese nos consumidores sobre a relación que existe entre alimentación e saúde. Tamén a bromatoloxía foi moi importante para aportar información a este novo patrón, a este novo tipo de consumidor que está moito máis preocupado por establecer as relacións entre o que come e o ben ou mal que lle fai a súa saúde. Tamén a bromatoloxía estivo aí para desenvolver alimentos de tipo funcional, que son cada vez máis demandados polos consumidores. Tamén é unha parte moi importante da industria.
E tamén o aproveitamento de materias primas e de recursos naturais, vivindo como vivimos nun contexto de agresión ao contorno, ao medio natural, a ciencia alimentaria pode axudar e está axudando a producir alimentos que sexan máis sostibles e respetuosos co medio ambiente. Isto é unha parte moi importante que tamén hai que ter en conta. En canto á contaminación, unha das vías de chegada da contaminación ao organismo é a través dos alimentos. Identificar este problema e establecer medidas de prevención son obxectos de estudo tamén da ciencia alimentaria, da bromatoloxía. Xa para ir pechando este apartado, dicir que o control de componentes, alteracións e fraudes alimentarios tamén é unha parte fundamental da bromatoloxía e que dá conta da súa importancia. A ciencia alimentaria é esencial para avaliar tanto os componentes dos alimentos como para identificar aquelas alteracións e fraudes. Vimos antes nas definicións dos alimentos o que era un alimento adulterado, por exemplo, o que era un alimento contaminado, en determinados aspectos se poden atopar un alimento falsificado. Todos estes alimentos poden ser perigosos ou poden supor un fraude para o consumidor. Tamén a ciencia alimentaria, a bromatoloxía, tamén é moi importante para que todo este tipo de situacións non se poidan dar. No seguinte bloque imos falar dos problemas na alimentación humana. Neste punto, despois de ver a importancia que ten a bromatoloxía a nivel global nos cambios que se produciron no consumo dos alimentos nas últimas décadas, vale a pena chamar a atención sobre os problemas que hai a nivel global na alimentación humana. Xa dende o principio, xa dende os seus inicios, a bromatoloxía era unha ciencia que tiña e sigue tendo un marcado carácter social e que está proxectada cara a unha contribución a que a saúde da poboación mellore. Tratou esta bromatoloxía sempre de buscar novas fontes alimentarias e de mellorar os métodos aplicados para conservar os que produce, ademais de que tales alimentos sexan sans e apetecibles e que sexan atractivos para o consumidor. Un exemplo de desenvolvemento de técnicas de modificación xenética, o que permitiu producir, por exemplo, cereais máis nutritivos, variedades de trigo con mellores propiedades tecnolóxicas, explotacións de leite máis rendíveis, etc. Porén, estas melloras que teñen que ver co desenvolvemento das diferentes ciencias dos alimentos non evitaron, ou por desgracia, que aínda hoxe en día, xa pasado o primeiro cuarto do século XXI, aínda sigan existindo graves situacións de fame e desnutrición en moitas zonas do mundo. As causas son bastante diversas, pero podemos remitirnos a catástrofes naturais, plagas, epidemias, malas colleitas, situacións de guerra, pobreza, etc. Polo momento, considérase que os recursos alimentarios do planeta son moito máis que suficientes para responder ás necesidades de toda a poboación. Por isto, é moi lamentable que, mentres que en Europa e Norteamérica se produce un desperdicio inaceptable de alimentos, hai estudos que falaban de que só en Europa se chega a desperdiciar o 30% da produción alimentaria que temos, e non estamos falando de que só se aproveita o 70% da produción alimentaria, o cal é un desperdicio inaceptable tendo en conta que hai lugares do mundo onde non chega a produción de alimentos, non chega o suficiente alimento como para cubrir as necesidades da poboación. Na literatura están descritas unha serie de problemas sociosanitarios da sociedade occidental que están relacionados coa alimentación. Aquí pasamos a citar algúns deles. Por exemplo, os países occidentais están caracterizados por un envellecemento bastante importante da poboación. Estas persoas maiores precisan dunha alimentación san e equilibrada para promover a súa saúde e benestar. Isto é algo que a bromatoloxía, as disciplinas que forman parte da bromatoloxía teñen que ter en conta. Ademais, a alimentación, nutrición e dietética están sometidas a unha gran cantidad de información falsa que circula por redes sociais en forma de pseudociencia, dietas milagre, gurús que prometen adelgazamentos en esforzo, etc. Este é algo que hai que ter en conta e que afecta moito a maneira en que as poboacións de Occidente, do primeiro mundo, a veces recurren a este tipo de canles de información, o que pode resultar
en problemas na alimentación. Ademais, estilos de vida máis sedentarios e consumo de comida malsá, en moitos casos, pode estar promovido tamén por unha industria alimentaria cobizosa que o que pretende é aumentar o seu beneficio sin ter en conta as necesidades reais e a mellora da saúde pública dos consumidores. Todo isto que acabo de comentar son problemas que están vixentes a día de hoxe, pero vale a pena facer unha lectura dun documento que se chama así, os dereitos alimentarios do home ou os dereitos alimentarios del hombre, que recolle unha declaración que se fixo a principios dos anos 90, se non me engano no ano 92, nun congreso que se levou a cabo en Barcelona, e no que se falaba precisamente dos retos e dos problemas que se enfrentaban naquel momento respecto da alimentación humana a nivel global. O que chama a atención dese documento é que xa pasadas 3 décadas, máis de 3 décadas dese documento, as problemáticas que temos hoxe en día, xa pasado o primeiro cuarto do século XXI, veñen sendo os mesmos problemas que había hai 30 anos. Entón, isto nos ten que facer reflexionar sobre o difícil que é mellorar toda esta problemática e coa cantidade de melloras que temos a nivel técnico, a nivel humano e de coñecemento científico, parece mentira que 3 décadas máis tarde continuemos falando dos mesmos problemas e que non haxa en riba da mesa vontade nin capacidade para solucionalos. Entón vale a pena facer unha lectura deste documento, é un documento bastante breve no que se establecen unha serie de problemáticas e unha declaración para tratar de melloralas, pero, como digo, máis de 3 décadas despois continuamos exactamente co mesmo problema. Dito isto, gustaríame falar de cales son os obxectivos da ciencia dos alimentos, da bromatoloxía, cales son os obxectivos da bromatoloxía. Tradicionalmente podemos falar destes 3. Primeiro, procurar que a cantidad de alimentos esa necesaria para soster as necesidades dos núcleos de población que cada vez son máis densos. Outro obxectivo podría ser aumentar ou polo menos manter o valor nutritivo dos alimentos que se producen. Isto sería moi interesante porque canto maior sexa o valor nutritivo dos alimentos, menor vai ser o impacto ambiental da súa produción, porque vamos ter que producir menos cantidad de alimentos para colmar as necesidades nutricionais das diferentes poboacións. E un terceiro obxectivo sería de conseguir que os produtos alimenticios elaborados sexan apetecibles e nunca perxudiciais para a saúde, é dicir, aumentar o atractivo dos diferentes produtos alimenticios, dos alimentos, pero ao mesmo tempo facer que sexan o máis saudables posibles. Porén, os cambios socioculturais acontecidos nas últimas décadas levaron a que estes 3 obxectivos tradicionais que acabo de comentar tiveran que ser un pouco matizados ou polo menos un pouquiño modificados. Desta maneira, podemos decir que un obxectivo máis actual sería acadar un mellor coñecemento das recomendacións dietéticas que deben ser establecidas para grupos de poboación máis vulnerables. Ese era un tema que moitas veces non era moi considerado antes, pero actualmente si se ten en conta. E tamén outro obxectivo que se pode establecer como máis actual sería o de profundar nas tecnoloxías culinarias implicadas nos sistemas de restauración colectiva, coa fin de mellorar as posibles repercusións sobre o valor nutritivo sobre a calidade higiénico-sanitaria dos alimentos que se suministran. A alimentación colectiva, a restauración colectiva, é cada vez máis importante. E en determinados grupos fisiolóxicos, como pode ser a poboación escolar, é moi importante porque, si ben hai 3 décadas era testemuñal a cantidade de nenos dunha escola, dunha poboación que acudían ao comedero escolar, hoxe en día son a inmensa maioría. Polo tanto, a bromatoloxía tamén e a ciencia alimentaria tivo que estar aí ao pé do cañón para mellorar e para optimizar o máximo posible os sistemas de restauración colectiva, por exemplo, na
nas escolas, nos comedores escolares. Pero tamén noutros ámbitos, como pode ser a alimentación colectiva en residencias de maiores para persoas maiores ou a alimentación colectiva nos hospitais, onde nos últimos anos tamén se puido presenciar unha mellora bastante significativa da alimentación nos hospitais. Outro obxectivo que tamén pode ser actualizado e interesante é investigar os aspectos toxicolóxicos que se relacionan coas novas tecnoloxías de elaboración de alimentos, moitas veces tecnoloxías que non existían hai décadas ou hai uns anos, xa que o consumidor está sempre preocupado pola calidade sanitaria, non? Por esa relación entre alimentación e saúde da que falábamos anteriormente. Tamén debe acometerse, ou outro obxectivo pode ser acometer o estudo dos diferentes tipos de dietas e das súas repercusións. Cada vez hai máis coñecimento, pero tamén hai que ter moito cuidado con isto porque sobre os diferentes tipos de dieta moitas veces tamén hai moita información falsa, información que pode levar a engano ás persoas, á población xeral. Tamén outro obxectivo é o de desempeñar un papel educador en temas alimentarios, é dicir, que tamén non se pode obviar que a alimentación é un pilar da saúde pública e, polo tanto, tendo en conta, como dixemos ao principio desta exposición, que a alimentación está suxeita ou pode ser educada, pois é fundamental o papel educador que se pode ter a nivel social sobre a alimentación. Continuando co concepto de alimento, vamos falar agora de cales son os componentes que teñen os alimentos e podemos dividilo en dous. Por unha banda estarían os componentes nutritivos e por outra banda teríamos os componentes non nutritivos. Dentro dos componentes nutritivos, como xa se dixo anteriormente, os macronutrientes, que serían hidratos de carbono, proteínas e lípidos, e ademais teríamos os micronutrientes, que serían vitaminas e minerais. Tamén podemos engadir aquí como un nutriente máis a auga, porque os alimentos na súa inmensa maioría traen unha cantidade moi importante de auga. Dentro dos componentes non nutritivos podemos distinguir aqueles que son propios do alimento. Aquí entrarían sustancias responsables das cualidades organolépticas, pois, por exemplo, sustancias que lle dan cor ao alimento, pero que non son realmente non son un nutriente, pero dan cor ao alimento. Sustancias volátiles que dan olor, sustancias que son percibidas polas papilas gustativas, que dan sabor, sustancias que dan aroma, que dan textura, etc. Antinutrientes, que son componentes dos alimentos que impiden que algún nutriente sexa absorbido, por exemplo, durante o proceso digestivo, non? Un dos exemplos máis típicos de antinutriente é a avidina. A avidina únese a unha vitamina que se chama biotina, de tal xeito que impide a súa asimilación. Por lo tanto, un alimento rico en avidina é un alimento que vai a impedir que absorbamos unha cantidade importante de biotina. Logo tamén temos, por exemplo, tóxicos naturais, que poden ser propios do alimento. Un exemplo podría ser tamén a chaconina. A chaconina e a solanina, son dúas sustancias que aparecen en algúns tubérculos, fundamentalmente na pataca, e que lle dan ese característico cor verde na pel e na parte superficial. Cando aparece ese cor verde que está producida por clorofila, vai acompañada de chaconina e solanina, que teñen actividade tóxica. Concretamente é un tóxico para o sistema nervioso. Entón, sería un componente propio do alimento non nutritivo que actúa como un tóxico. E tamén dentro dos componentes non nutritivos temos aqueles que son alleos ao alimento. Aquí temos, por exemplo, aditivos alimentarios, que son engadidos nos procesos da industria de procesamento alimentario. Aí entrarían, por exemplo, diferentes tipos de acidulantes, colorantes, algúns que se busca estabilizantes, que buscan aumentar a vida útil. Hai moitísimos aditivos dentro da industria alimentaria, moitos deles, algúns son de orixe natural, outros son de orixe sintética, pero hai moitísimos tipos. E logo tamén podemos introducir aquí os contaminantes, tanto bióticos como abióticos, que poden ser parte do alimento, pero que non eran propios del, sino que foron, de alguna maneira, chegaron a él. Aquí podemos meter, por exemplo, como un exemplo, un pesticida que se aplicara
nesta planta e que despois, cando se convertiu en materia prima para facer un alimento, quedan restos deste pesticida. Neste bloque comentarei os principais tipos de alimentos que están a disposición dos consumidores no mercado. Entón, os consumidores demandan alimentos que manteñan unas adecuadas características organolépticas e nutritivas. Si é posible, que sexa o máis posible que estas características sesen similares a un alimento natural e que incorporen tecnoloxía que faciliten o seu consumo e a súa manipulación. Como vemos aquí, estánse dando moitas demandas. O consumidor quere un alimento que dure moito, que non se estropee, que non se estrague, que non se altere, quere un alimento con boas características sensoriais, organolépticas, e quere un alimento con unas boas características nutritivas, e ademais que sexa bon para a saúde, que non sexa un alimento malsán. A industria responde a estas demandas creando diferentes tipos de gamas alimentarias, que o que van a intentar é de algún xeito dar estas características ou aportar estas características nos produtos que saen ao mercado. Até a segunda metade do século XX, o ser humano empregou case exclusivamente materias primas de produción local para a súa alimentación. Estamos falando de que non hai tanto desto ata os anos 50 do século XX. Prácticamente toda a alimentación que chegaba aos pratos das familias eran alimentos de tipo natural, con pouco ou nulo procesamento tecnolóxico e de produción local, moi próxima a eses mercados onde eran adquiridos estes alimentos. Posteriormente, producíronse unha serie de cambios sociais que foron cambiando estes hábitos de alimentación. Esta situación requeriu que se foran creando, que a industria fora creando diferentes sistemas de tecnoloxía alimentaria para mellorar as características destes alimentos e permitir, por exemplo, que tiveran unha maior vida útil ou que puderan vir de lugares máis lonxe que os que veñen da produción local. Un dos exemplos máis relevantes da aplicación destas novas tecnoloxías alimentarias foi a aparición dos PAI. Os PAI son os produtos alimenticios intermediarios. Cando un alimento se procesa, un alimento procesado ou ultraprocesado, danse unha serie de fases, unha serie de procedementos que se van realizando un despois de outro, e nos estadios intermedios de todo este proceso atopámonos con produtos que non se poden consumir, pero sirven de elemento intermedio para chegar a un produto final que sí se pode consumir, que sería xa o alimento procesado que sí que podemos consumir. Entón, desde unha materia prima, un producto agropecuario, vaise modificando, vaise procesando hasta que aparece, por exemplo, un PAI que podría ser de primeira xeración. Este PAI de primeira xeración non pode ser consumido aínda. Ten que pasar por algún procedimento, algún procesado posterior, alguna modificación, para convertirse, por exemplo, misturándose con outros ingredientes nun PAI de segunda xeración. E este PAI de segunda xeración xa se podería transformar outra vez para dar lugar a un alimento que si xa sería un alimento final, un alimento procesado ou ultraprocesado, que xa sería apto para o consumo. Por lo tanto, os PAIs teñen moitas vantaxes e é que, por exemplo, permiten combinarse entre eles para dar produtos novos ou permiten almacenarse durante un tempo, porque teñen unha vida útil moi elevada, para poder logo continuar con outro tipo de procesado, con outros PAIs para, por exemplo, dar diferentes tipos de alimentos. A aparición deste tipo de produtos supuxo o despegue da industria alimentaria e a aparición de numerosos produtos procesados ou ultraprocesados na estantería dos supermercados e das tendas. En base a un punto de vista comercial, podemos falar dos siguientes grupos de produtos alimentarios. Pois ben, hai, de forma básica, podemos dividilo en alimentos de base, que non están transformados. Aquí estaría todos os alimentos que habitualmente chamamos naturais: carne, peixe, leite, ovos, legumes, grasas, por exemplo, aceite, manteiga, verduras, froitas, etc. Non? O sea, a manteiga quizás entraría máis nun estadio máis de transformado, pero
estaría pois un pouco produtos que aproxímanse ou son a materia prima e que realmente non teñen prácticamente ningún tipo de transformación ou de procesado. Os produtos transformados son os que derivan destes alimentos de base. É o queixo, é o pan, son as conservas, son as galletas, as pastas, a charcutería. Logo están os produtos que se obteñen a partir dos pais, a partir dos produtos alimenticios intermediarios, que, a diferencia dos anteriores, dos transformados, son produtos que sufriron un procesamento maior. Ese procesamento maior, ou ultraprocesamento en moitos casos, leva a que aparezan pais no propio proceso. E por último estarían os pratos semielaborados ou precociñados. Incluso a veces cociñados. Son alimentos que só precisan, por exemplo, unha regeneración mínima, como por exemplo quentarse no forno ou no microondas, ou baño María, ou con algún tipo de sistema, para poder ser consumidos. Entón, unha das clasificacións que máis se utilizan é a que vamos ver a continuación, que é a clasificación en gamas alimentarias. Depende de canto é o nivel de transformación que sufriu un alimento, podemos dividilo en 6 ou digamos, clasificalo ou categorizalo en 6 diferentes tipos de gamas. Entón, a primeira gama é a gama dos produtos frescos, a segunda dos apartizados ou enlatados, a terceira dos congelados, a cuarta sería de produtos envasados en atmosfera protectora, veremos logo en que condicións, e a quinta gama sería tamén produtos envasados en atmosfera protectora, pero neste caso pasaron por un tratamento térmico, e a sexta gama sería todas aquelas tecnoloxías alimentarias que se consideran como de nova incorporación ou de relativamente nova incorporación. Entón, a primeira gama é a que refire aos produtos frescos. Como podemos ver nesta imaxe, entrarían froitas, vegetais, carne, peixe, ovos, alimentos que non pasaron por un procesado e que son os que se consideran normalmente naturais por parte dos consumidores. Son os de uso máis antigo, como comentábamos antes, e non teñen procesado. Dende a súa recolección ou produción, o único procesado que poden recibir é o de refrigeración para aumentar a súa vida útil ata o consumo. A refrigeración estaríamos falando de temperaturas de entre 0 e 10 grados, normalmente falamos de entre 0 e 7 grados, 0 e 6 grados. Exemplos, como decíamos antes, carne, peixe, marisco, leite, grasa comestible, fariña, legume, verduras, hortalizas e froitas. Son produtos prácticamente igual ou igual á materia prima. A segunda gama xa sufre un procesado moi interesante que se chama enlatado ou apertizado. Como podemos ver nesta imaxe, son produtos que están nun envase que pasa por unha serie de procesamentos, de tratamentos que fan que teña unha vida útil moi longa. Aumenta moitísimo a vida útil do produto. Por que aumenta tanto a súa vida útil? Porque están sometidos a unha esterilización comercial dentro dunha serie de envases que se pechan de forma especial, como latas ou frascos de vidro. Esta tecnoloxía, en contra do que pode parecer, é moi antiga, ou bastante antiga. Foi inventada a principios do século XIX, concretamente dentro da administración napoleónica, en Francia. Un dos retos que tiña o exército napoleónico nas campañas que estaba facendo por Europa para as guerras que estaba tendo con Francia e con Reino Unido e cos diferentes países de toda Europa, un dos problemas que tiña a nivel logístico era como podía mandarlle comida ás súas tropas. Entón, unha das cosas que se levou a cabo por parte da administración napoleónica foi contratar ou a unha serie de expertos ou incluso a veces facer concursos ou como especie de concursos públicos para diferentes tipos de achegas ou propostas sobre como se podería levar comida en boas condicións ás tropas que estaban no frente. Había un chef na Francia daquela época que se chamaba Nicolas Appert,
que era gustaballe moito innovar e que estaba sempre investigando sobre como cociñar, diferentes técnicas culinarias, como buscar as maneiras de tratar os alimentos para conseguir novas propiedades. E estaba investigando sobre como envasar os alimentos de xeito que puderan permanecer moito tempo envasados hasta que se necesitaran para consumir. Desta maneira creou un sistema que se aproxima moitísimo ao que hoxe en día entendemos como enlatado. Por eso se chaman produtos apertizados, porque como foi o inventor, recibe o seu nome, non? Si, sendo verdade que esta técnica se inventa naquele momento, hai máis de 200 anos, o nivel industrial do enlatado da segunda gama acádase, digamos, na segunda metade do século XX, que é cando se xeraliza a utilización dos alimentos enlatados a nivel global. Nesta gama, ademais de incluirse as conservas habituais que estamos afeitos a ver nos supermercados e nas nosas despensas, tamén inclúe a semiconserva, que é un tipo especial de conserva que en vez de pasar por unha esterilización pasa por unha pasteurización. Deste xeito, ao recibir un tratamento térmico menos intenso, non queda estéril o alimento e necesita de unha refrigeración para poderse manter con unha vida útil, neste caso, moito menor. Se ben unha lata pode estar anos, pode ter anos de vida útil, un produto de semiconserva pode ter semanas de vida útil, en comparación con unha lata que pode durar anos. O interesante das semiconservas é que ao recibir un tratamento térmico menos intenso, normalmente as características organolépticas dese alimento normalmente son superiores ás que podes ter nunha conserva convencional. Na terceira gama temos os produtos conxelados. O interesante da conxelación é que permite prolongar moito a vida útil dos produtos sen que se modifique significativamente as súas cualidades máis relevantes, que neste caso van a ser as nutricionais e as organolépticas. Require dunha boa tecnoloxía de ultraconxelación e o mantemento dunha axeitada cadea de frío, é dicir, o que é moi importante que un alimento conxelado manteña en todo o proceso, en todo o tempo, desde que se conxela ata que se consume, ata que se desconxela para a súa preparación, debe manter adecuadamente a cadea de frío. A conxelación tamén se emprega para conservar alimentos cociñados e precociñados. Isto é moi interesante porque non só se conxelan alimentos frescos, alimentos que estarían, por exemplo, na primeira gama, sino que tamén alimentos que xa están preparados ou precociñados. Desta maneira, cando se desconxelan, simplemente hai que rexeneralos, dándolles calor, e xa se poden consumir. A cuarta gama é unha gama que refire a alimentos frescos, que inicialmente están frescos, e que se envasan cun tipo de envasado especial que se chama en atmósfera protectora. Entón, deste xeito temos, como podemos ver nesta imaxe, hai produtos de cuarta gama vexetais, como poden ser pementos, cogumelos, espinacas, porros, pasta fresca, remolacha, tubérculos, mesmo cebolas, allos, diferentes tipos de alimentos que son considerados poderían ser considerados de primeira gama, pero que cando se empaquetan en unha atmósfera protectora, por exemplo, unha atmósfera ao vacío, ao baleiro, ou unha atmósfera de tipo protectora, como pode ser unha atmósfera modificada, pois nos vai a dar unha serie de características de vida útil e de conservación diferentes. Por eso entraría dentro desta cuarta gama. Tamén podemos ter aquí, como no exemplo desta imaxe, unos zancos de polo que tamén estarían, neste caso, frescos e pasan a envasarse en unha atmósfera protectora que, xunto coa refrigeración, vai a facer que a vida útil desta carne sexa superior a que teríamos en caso de que estivera empaquetado en outro tipo de atmósfera que non fose protectora.
en todo caso requieren de refrigeración, porque solamente o envasado en úlcera protectora non é suficiente como para que a vida útil se amplíe todo o necesario. Entón necesitan tamén a súa refrigeración. Aportan unha serie de vantaxes, entre outras, que pasamos a comentar aquí. Poder ser unha maior hixiene polo seu empaquetado, son facilmente comercializables en trozos ou fileteados, por exemplo unha peituga de polo fileteada que pode estar envasada en úlcera protectora, ou a posibilidade de comercializalo en pequenas porcións, que é algo que tamén se pode facer con este tipo de produtos. A quinta gama, pola súa parte, é similar á cuarta, porque tamén estamos falando dun envase da úlcera protectora. Neste caso podemos ver alimentos que están envasados ao baleiro, e o máis interesante é que neste caso non é un alimento fresco, non é un alimento que estando en estado fresco, como aqueles tancos de polo que veíamos antes, se envasen en úlcera protectora, sino que neste caso é un alimento que xa está cociñado, que xa pasou por un tratamento térmico, é dicir, un alimento que se cociña total ou parcialmente, pasa despois a unha úlcera protectora e logo necesita seguramente un tratamento de refrigeración ou incluso de congelación. Desta maneira atopámonos con un alimento de quinta gama. Entón, por unha banda hai un tratamento térmico e posteriormente un envasado en atmosfera protectora. En moitas ocasións requiren de refrigeración para a súa conservación. E hai dous tipos de produtos de quinta gama que podemos distinguir. Se o tratamento térmico é moi forte, falamos de un produto esterilizado, xeralmente ten unha maior vida útil, e se o tratamento térmico é menor, se é de menos intensidade, falamos dun produto pasteurizado que polo tanto vai ter unha vida útil menor. Por último, falamos da sexta gama, e aquí introdúcense os alimentos que pasaron por algún procedimento tecnolóxico de recente implantación, de recente ou relativamente reciente. Neste caso, na imaxe podemos ver na parte esquerda xoia texturizada, que é un tipo de xoia que se lle dá unha textura especial que pode ser de interese para determinadas preparacións ou para determinadas formas de consumo. E na parte dereita podemos ver varias froitas deshidratadas. Tamén se lles retira a auga e desta maneira nos queda pois unha forma diferente de consumir froita, tamén con diferentes tipos de modificacións a nivel organoléptico, funcional e incluso tamén nutricional en moitos casos. Pois nesta sexta gama introducimos todos aqueles alimentos que se aplican procedimentos tecnolóxicos de nova implantación. Esta gama aparece na gastronomía de alta cociña, é dicir, os que empezan a utilizar estas técnicas son os chefs de alta cociña, que investigan, están sempre tratando de innovar na produción e na preparación de alimentos, e as súas técnicas vanse xeralizando cada día máis entre os consumidores e que xa forman parte, moitas delas, das estanterías dos supermercados. Algúns exemplos de alimentos de sexta gama: a soia texturizada, como veíamos nesta imaxe, froitas e verduras deshidratadas de forma moi potente con técnicas que entran no que sería a liofilización, e tamén os alimentos irradiados, a utilización de irradiación e de radiación ionizante para reducir a carga microbiolóxica dos alimentos e darlle unha serie de características como, por exemplo, na maior vida útil, tamén entraría dentro desta sexta gama.